o Concello de Ribeira volverá a vibrar co fútbol base. A feiteira collerá o 20 e o 21 de marzo o torneo internacional con Galsa que irá a favor da Asociación Aladina. O Complexo Deportivo da Feiteira acollerá un ano máis o Torneo Internacional de Fútbol Base Concello de Ribeira. Ademais de potenciar e apostar polas canteiras do fútbol, será unha cita solidaria na que se recadarán fondos en favor da Fundación Alatina. O torneo, que conta con numerosos patrocinadores da comarca, celebrase entre o 20 e o 21 de maio. Nesta cita deportiva verá dúas categorías, a Benxamín e a Levín. Numerosos equipos, tanto a nivel galego, nacional como internacional, daránse cita no mesmo. Entre eles estarán o Deportivo, o Celta, o Lugo, o Porto, o Benfica, o Braga, o Parque Sol e o Entente Esportif de Francia, en categoría Benxamín, ademais das mellores canteiras de Galicia. En o apartado Levín verán xas caras o Deportivo, o Celta, o Lugo, o Porto, o Atlético de Madrid, o Villarreal, o Zaragoza, o Parque Sol, o Entente Esportif de Francia. E tampouco faltará o Cidade de Ribeira, ademais das mellores canteiras galegas e equipos da contorna. Neste torneo internacional de fútbol base colaboran o Concello de Ribeira, a Xunta, os empresarios ribeirenses, o Cidade de Ribeira e a Federación Galega de Fútbol.